O 19 de outubro de 2024, o conselleiro de Facenda e Administración Pública da Xunta, Miguel Corgos, entregaba ao presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Ángel Santalices Vieira, o proxecto de Lei de Orzamentos Xerais da Comunidade Autónoma para 2025. O 18 de novembro, a Cámara Galega debatía na súa totalidade o proxecto de Lei de Orzamentos Xerais de Galicia, que conta con 13.954 millóns de euros, e o proxecto Lei de Medidas Fiscais Administrativas, máis coñecido como Lei de Acompañamento dos Orzamentos. O foco está posto especialmente no gasto social. 3 de cada 4 euros dos orzamentos, 10.257 millóns, irán destinados a elo. Así, en política social e igualdade hai un incremento dun 10% para 2025, que cada unha nova cifra histórica ao chegar a outros 1.323 millóns de euros. As contas sociais incrementanse case o triplo do que fan os orzamentos xerais da Xunta. Este ano inclúen as competencias en dúas materias fundamentais: promoción da igualdade e a loita contra a violencia de xénero. Por outra parte, as contas de 2025 contemplan un investimento de máis de 600 millóns de euros para a atención a maiores e a mellora dos servizos sociosanitarios, o que supón un incremento de case 12% con respecto a este exercicio. Isto permitirá aumentar en 30 millóns de euros os fondos destinados ás axudas de dependencia para incrementar o número de persoas atendidas, que neste momento se superan as 76.000, o que supón unha das mellores ratios de España. Este importante investimento permitirá implementar un plan de choque para unificar a tramitación de dependencia e discapacidade nun único procedimento, simplificando tamén as revisións. Deste xeito, reduciránse ao máximo a burocracia e os tempos de agarda, xa que o cidadán só terá que presentar unha solicitude e introduciránse modificacións. A Conselleira de Sanidade destinará o vindeiro ano 1.668 millóns de euros a reforzar a atención primaria, coa asistencia domiciliaria e a poboación rural como obxectivos prioritarios. Trátanse dos orzamentos da Consellería de Sanidade máis altos da historia da autonomía. Un total de 5.458 millóns de euros que representan un incremento do 5,1%. máis sobre o presuposto 2024, 266 millóns de euros máis e o 40% do total da Xunta. Buscan responder aos grandes desafíos que afronta a sanidade pública galega co envellecemento e a dispersión da poboación, así como co problema xeneralizado de falta de médicos. Os orzamentos de 2025 da Comunidade Autónoma son uns orzamentos que están pensados para mellorar a vida dos galegos e das galegas o vindeiro ano e para dinamizar a economía. Son uns orzamentos que acadan casi os 14.000 millóns de euros, exactamente 13.954 millóns de euros, o que supón un 2,6% máis que os recursos que tiñamos este ano, non? Son uns orzamentos pois que concentran o seu peso, como non pode ser de outro xeito, no gasto social. 3 de cada 4 euros van dedicados a gasto social, máis de 10.000 millóns de euros, por lo tanto, van para educación, política social e sanidade. Por exemplo, na Consellería de Sanidade, conjuntamente co Sergas, terá un orzamento que rolda os 5.500 millóns de euros. En canto ao tecido productivo galego, destinarase un orzamento global superior aos 497 millóns de euros, co obxecto de que Galicia goce dun emprendemento e emprego de calidade no marco dun mercado laboral dinámico e inclusivo e dun crecemento sostible, facendo especial fincapé nun plan para a captación de talento cun conxunto de medidas dotadas con máis de 11 millóns de euros, orientado a atraer persoas retornadas e estranxeiras de terceiros países, incluindo o perfil de alta cualificación profesional. Destaca o compromiso de unificación nunha soa convocatoria de máis de 40 millóns de euros en axudas para autónomos no marco dos 60 millóns mobilizados en políticas de traballo autónomo e emprendemento. Compre destacar que os orzamentos do vindeiro ano destinan 240 millóns de euros a políticas de vivenda e urbanismo, dos que a metade se dirixirán á construcción de nova vivenda pública e a adquisición de solo residencial. Estas cifras supoñen que se triplican os investimentos reais en vivenda e que se estea ante o orzamento máis alto da historia do Instituto Galego de Vivenda e Solo. Trátase de uns presupostos que permitirán investir 191 euros por habitante, nos que 40 de cada 100 euros estarán destinados a políticas de vivenda. Pero tamén faremos importantes esforzos en investimentos productivos para dinamizar a economía, como decía, en investimentos en vivenda para facer posible que todas aquelas persoas que precisan unha vivenda teñan acceso a unha vivenda, en especial os mozos. Tamén en rebaixas tributarias e tamén coa intención de seguir apalancando este crecemento. Creceremos un 2,1% vindeiro ano, rebaixando
o paro e aumentando o emprego, pecharemos con niveis de desemprego na contorna do 9,1%, e apoiando as outras administracións que o precisan, por exemplo, apoiando tamén aos concellos.